Cambados continúa dando pasos na defensa do sector marindustria. Bateiros, a confraría e todos os grupos políticos con representación no Concello veñen de manter unha reunión na que marcaron as liñas estratégicas a seguir na defensa das depuradoras e dos postos de traballo. Esta unión nace fronte ao informe de Costas que cuestiona o futuro das 3 depuradoras de Tragobe, así como varias dotacións públicas en zona portuaria, entre elas o mercado de abastos, a estación de autobuses e o centro de saúde. O primeiro paso que acordaron é convocar un pleno extraordinario para tratar este asunto. Na orde do día, un único punto, unha moción presentada polo sector, coa que o pleno cambadés lles amosará o seu apoio. A sesión foi convocada pro vindeiro martes ás 8 do serán. A continuación vaise celebrar unha concentración conxunta ás portas da Casa do Concello, unha mobilización na que o sector e as formacións políticas van ir xuntas. Unha unión, por certo, que fixo que o PP desconvocase a concentración que tiña prevista para este xoves. Tanto os bateiros como os membros da confraría e a corporación entenden que o único xeito de defender a continuidade das depuradoras na súa localización actual e ir xuntos defendendo que se trata dunha industria viable técnica, económica e incluso ecolóxicamente. Ao remate da xuntanza, o alcalde indicou que non ten sentido trasladar esas empresas terra adentro, tendo en conta que precisan da auga do mar para poder traballar. Iso implicaría, segundo explicou Samuel Lago, poñer en marcha mecanismos de bombeo para que a auga acabase chegando ás plantas.